Bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa na que paso a dar conta dos asuntos máis relevantes que acabamos de aprobar en Xunta de Goberno. Falando de mobilidade, tema co que empezamos prácticamente a totalidade dos venres a nosa rolda de prensa, en liña con o noso compromiso, seguimos avanzando semana tras semana con axilidade, tamén con eficacia, para sacar adiante proxectos de mellora das estradas provinciais. Hoxe licitamos e adxudicamos diferentes obras por un importe conxunto que supera os 700.000 euros. Por unha banda, licitamos dous proxectos, un na Mariña e outro na Montaña, para a mellora de dúas estradas provinciais ao seu paso por Barreiros, a Fonsagrada e Navia de Suarna. No caso de Barreiros, aprobamos a licitación das obras de mellora do tramo inicial da LUP 0610, que é a estrada que enlaza as praias de Altar, Reinante e a Glorieta das Catedrais. Estas actuacións afectarán a algo máis dun 1,5 km do tramo urbano e consistirán na reapertura das cunetas, na mellora da drenaxe e o alumeado público, na pavimentación con aglomerado en quente, na sinalización e no equipamento completo da vía. O investimento para estes traballos é de algo máis de 200.000 euros e o prazo de execución dende que comecen as obras 3 meses. Esta será unha actuación moi importante para o Concello de Barreiros e os seus veciños porque, ademais de acondicionar o firme da vía, transformará a imaxe do Concello na zona das praias, que é un dos principais atractivos turísticos deste Concello e tamén da Mariña, e recibindo no verán a milleiros de visitantes. Así que a importancia para a promoción do Concello, do territorio, pero tamén para o servizo dos veciños e visitantes. O que nos referíamos na Montaña, entre a Fonsagrada e Navia de Suarna, aprobamos a licitación das obras de mellora de 2 tramos da LUP 1901, que esta é a estrada que conecta estes 2 concellos da Montaña e que vai ata a ponte de Boadil. En este caso, as actuacións afectan a un tramo que comprende prácticamente 2 kilómetros, entre Santiso e Lamas, nas parroquias de Cereixido e Lamas de Moreira. Estas están ao sur do Concello da Fonsagrada e outro tramo máis de case 3 kilómetros á altura de Queizán, ao sur de Navia de Suarna. Os traballos que se levarán a cabo consistirán na reapertura das cunetas, na mellora da drenaxe, na reposición do firme con aglomerado en quente e tamén coa nova sinalización. O investimento para estes traballos son case 235.000 euros e o prazo de execución, ao igual que no caso de Barreiros, de 3 meses dende que comencen as obras. E logo tamén adxudicamos, nesta ocasión en Chantada, a empresa Fevisa Vías e Obras a mellora por tramos de 6 estradas provinciais, por un importe de máis de 278.000 euros. Acondicionaremos máis de 8 kilómetros da LUP 1002 que conecta a Barrela coa Tilleira, actuando dende o punto kilométrico 6 á altura de Esmoriz ata case ao final da vía. A totalidade da LUP 1802, que une Chantada co encoro de Belesar, tamén vai a recibir melloras, así como o medio kilómetro da LUP 1803, que é a estrada que vai de Campo Ramiro a Castro de Carballedo, á altura da parroquia de Vilauxe. Actuarase na totalidade da estrada LUP 1805, que une o Seixo con Esmoriz, tamén nos 3 últimos kilómetros da LUP 1806, que une Garabelos e Santa Rosa, e, finalmente, afectaremos tamén os primeiros 100 metros da LUP 1818, que vai dende Xedive a Vilauxe nun treito que enlaza coa Nacional 540 á altura da parroquia de Pereira. Estas actuacións, en esta amplia cantidade de estradas en Chantada, van a consistir na reapertura das cunetas, na reparación de desperfectos e na repavimentación das vías. Tamén contando, igual que nos 2 casos anteriores, con un prazo de execución para este proxecto de 3 meses. E, ademais de estas, hoxe tamén adxudicamos unha parcela do polígono industrial de Saavedra, en Begonte. Esta é unha parcela de solo urbano industrial
que ten unha superficie de 2.257 metros cuadrados por un importe de case 40.000 euros, e a superficie de solo industrial que se pon á venda pola Deputación neste polígono foi de 177.000 metros cuadrados en aproximadamente 12 parcelas. Desas 12, só continúan á venda 2 parcelas urbanas, que son as últimas disponibles neste polígono, a número 1, que conta cunha superficie de 43.650 metros cuadrados, e a número 4, que conta cunha superficie de 10.550 metros cuadrados, así como 2 parcelas de solo rústico de 19.522 metros cuadrados. Prácticamente, polo tanto, vendidas xa a totalidade das parcelas neste polígono. No que ten que ver con terreos que son propiedade da Deputación de Lugo, en Paradela aprobamos adxudicar un único lote de parcelas situadas no lugar de Adega, na parroquia de San Facundo de Ribas de Miño. Neste caso son diferentes terreos que sobraron da construción dunha ponte construída pola Deputación e que non teñen ningún tipo de utilidade para a institución provincial. Quedaron adxudicados ao Lar das Viñas López Otero por un importe de case 30.000 euros. En outra orde de asuntos, falamos agora de promoción do territorio e de turismo, porque na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos a convocatoria da 6ª edición dos Premios á Excelencia do Turismo e da Gastronomía na provincia de Lugo. De novo, fixémolo con 3 categorías. O Premio Lugo Cambia, o turismo lucense, o Premio Turismo Sostible e o Premio É para comer Lugo a gastronomía lucense. Estes galardóns, como temos xa dito en varias ocasións, foron creados no seo do Consello Provincial de Turismo e son unha medida máis a través da cual o que pretendemos é promover e apoiar, a vez que poñemos en valor e lle damos visibilidade ao traballo e á calidade do sector turístico e hosteleiro desta provincia. Poderán presentarse persoas físicas ou xurídicas, institucións, entidades públicas e tamén privadas, asociacións e colectivos en ánimo de lucro de ámbito local, autonómico, nacional ou internacional que destaquen nalgunha desas 3 modalidades e que teñan unha repercusión positiva no turismo ou na gastronomía a nivel provincial ou nunha zona específica desta provincia. As candidaturas poderán presentarse ben a título individual ou ben por un terceiro, co consentimento expreso do candidato ou da candidata. O xurado estará composto polos representantes do Consello Provincial de Turismo, que nunha sesión extraordinaria fallarán ata un máximo de 3 premios nas categorías Lugo Cambio a Turismo Lucense e para comer Lugo a Gastronomía Lucense, respectivamente, e un único premio no caso da categoría de Turismo Sostible. A maiores, o xurado poderá propoñer ata un máximo de 3 accesis en total. Na valoración das candidaturas terás en conta, como en edicións anteriores, a aportación da Iniciativa de Desenvolvemento Turístico, a singularidade das propostas e a repercusión positiva sobre a imaxe da provincia. E os galardóns serán entregados a finais de setembro nun acto público, como nas anteriores edicións, que os premios consistirán nun diploma acreditativo e tamén nun agasallo que será unha peza de artesanía tradicional desta provincia. Está previsto que as bases xa desta 6ª edición do certamen se publiquen nos vindeiros días no Boletín Oficial da provincia para que todas as persoas interesadas poidan acceder a elas. E xa para rematar, comentarlles que hoxe aprobamos a resolución do 7º concurso de fotografía o Patrimonio Etnográfico Material das Reservas da Biosfera, Terras do Miño e os Ancares Lucenses. Coa temática desta edición, o que pretendíamos era poñer en valor e dar a coñecer, así como divulgar o patrimonio etnográfico destas reservas da biosfera que xestionamos dende a Deputación de Lugo e que son unha das ferramentas importantes ou máis ben imprescindibles para o desenvolvemento desta provincia. Os premiados deste ano 2025, segundo os criterios da Comisión Avaliadora, son Javier Cabanas Suengas, pola súa obra Arbóreo, Raíces dos Ancares, que vai a recibir o premio primeiro, dotado con 800 euros. Ana María Taboada García, coa súa fotografía Crepúsculo do río Neira, que será galardonado co segundo premio, dotado con 500 euros. E Iago Manuel Souto Lorenzo, que inmortalizou
pota e forno de leña, tradición e patrimonio dos nosos fogares, e que acadará neste caso o terceiro premio, que conta cun importe de 300 euros. Está previsto que este fallo saia publicado nos próximos días no boletín oficial da provincia de Lugo, e xa será así o seu carácter completamente oficial. E pola miña parte, pois nada máis, salvo que teñan alguna pregunta, pois senón desexamos que teñan unha boa fin de semana, que parece que vamos a ter bon tempo, así que procuremos disfrutar. Moitas gracias.